Sou Mari Carmen Sánchez Iravedra e vivo aquí en Navia de Suarna e teño unha fábrica de embutidos e teño esta tienda que é un supermercado aquí en Navia de Suarna. Pois empezamos co negocio, tiñamos a tienda, xa existía, o que non empezaban a facer unha festa de androlla e empezaba a vir xente, pero non había androllas para vender, para comercializar. Entonces decidimos, meu marido e eu, facer unhas poucas para ter a venta ali na feira e a xente seguira vindo ao pueblo. Entonces empezamos a facer unhas na casa, vendémolas todas, o ano seguinte fixemos moitísimas máis e xa as vendemos e vimos que tiña moita aceptación e porque era un posible negocio aquí en Navia de Suarna e empezamos aí e a verdade que moi contentos. A fábrica inaugurouse no 2000. Levamos 24 anos traballando e facendo, xa fixéramos uns anos antes, estábamos probando, pero que eso que vendíamos na festa de Androlla, pero ca fábrica, ca sala, empezamos no 2000. Cando empezamos era que a idea solo de facer androllas, era facer un obrador para facer as androllas, pero vimos que facíamos androllas, pero era esa época do ano, nada máis. Entonces quixemos aproveitar, empezamos a facer chorizos, entonces ya había que coller. Empezamos cunha chica e, bueno, empezamos a aumentar e hoy estamos 5 mulleres aquí traballando. E a verdade é que, bueno, que facendo un grandísimo equipo, un moi bon equipo. Complicado foi porque non tiñamos o apoio de nadie. Solo éramos, a idea tiñamola moi clara de facelo e, bueno, tiñamos daquela, aquí en Navia había moita población e co supermercado pois tiñamos moito traballo, pero tiñamos moi claro que queríamos que o pueblo que iba a ir a menos e que tiñamos 3 fillos e, bueno, era un futuro, bueno, desde o primeiro momento vímoslo clarísimo, entonces decidimos a facelo e bueno, e pa diante con moitas ganas e, sobre todo, moita ilusión. O noso embutido facémolo como se facía antes nas casas, dunha maneira moi tradicional. Tanto as androllas como os lomos como os chorizos adobamos con sal, pimentón e allo. E atamos a mao, lavamos ben as tripas e atamos a mao. A androlla leva costilla e uns pouquiños de coiros e atamos a tripa por arriba e por abaixo, todo a mao, o salchichón, o lomo e afumámolo. Dámoslle un toque de fume e, bueno, seguimos a tradición. Consideramos que é moi importante seguir a tradición e seguir a forma de facer das nosas aboas e da xente que facía. E utilizamos, bueno, non sei se o dixen, todo carne fresca. Cando empezamos tuvemos a unhas señoras maiores que nos indicaban como tiñamos que facer, os procesos todos, e seguimos todo a pie de letra, seguimos facendo como se fixo sempre, non cambiamos nada. Ahora tamén estamos xa tiñamos o sello de artesán e de taller artesanal e agora temos o de artesanía alimentaria, o sello de artesanía alimentaria, que tamén é moi importante, é un punto máis a favor de saber facer ben as cousas e, bueno, e a verdade é que temos moitísima aceptación e, bueno, moi contentos. É un punto máis de diferencia, de diferenciarte e, bueno, saber que detrás dese sello e detrás desa marca pois hai un bon facer e, bueno, a seguir facendo as cousas que xa non é pola cantidad, sino pola calidad. Eu aposto por un produto ben feito. A xente que quere un bon chorizo, pois ten que pagar. Tamén é o que falábamos antes, que a diferencia dos kilómetros, a montaña, o traer o produto, a atar a mao e todo iso ten un sobrecoste que tamén hai que... Pero, bueno, o que a xente valora e temos moita aceptación. Cando empezamos, todo o noso produto iba para Barcelona, porque a xente daqui emigrou a Barcelona e había moitas tiendas de produtos galegos e valoraban moito o daqui da casa. E tamén, cando empezamos, non conocía, pouca xente conocían as androllas e os figureiros,
E en cambio agora, pois, bueno, xa é un produto que é conocido, que elaboran moitas cárnicas, e agora xa na provincia, en Galicia, e, bueno, en Madrid e en Barcelona, sobre todo. O vendemos en tendas pequeniñas, en unha gran superficie comercial e tamén en Inditex, tanto nos comedores de Inditex como nos mercadillos de Inditex. Levo ben, non teño moita vida, pero levo ben. Aquí o meu gran hándicap é a distancia que teño, porque de Navia temos para salir a calquer lado xa temos 26 km de ida e 26 de volta. E entonces moito tempo na carretera. E aparte, bueno, tamén os costes da materia prima sempre é moito máis caro, temos unha distancia dos proveedores que nos traigan a mercancía aquí, sempre é un custe a maiores. Pero, bueno, tamén os Ancares, cando levo o letreiro dos Ancares, os Ancares venden, e claro, mellor o produto non sería igual en outro sitio. Entonces, bueno, encantadísimo. Un acostúmbrase, tendo gana acostúmbrase. Para min, ahora, facer os kilómetros, pois, bueno, é unha cousa normal. Facelo con moita gana, con moita ilusión e bueno, e un gran apoio de toda a xente que teño alrededor. Aquí en Navia, bueno, eu criei 3 fillos, traballaba, daquela 3 que estábamos traballando ali tiñamos gemelos, as 3, e, bueno, é moi ben, sin problema, porque, bueno, se unha tiña problema, as outras nos axudábamos, tiñamos tamén xente maior a noso cargo, as 3, e, bueno, sin problema, unha tiña que facer máis horas, non pasaba nada, outra sempre sin problema ningún. E, bueno, ter 3 fillos aquí, criar aquí os nenos que salían do colegio, aquí pa plaza, e, bueno, que os veciños, bueno, todo o mundo, moi fácil. En ese aspecto, vivir aquí en Navia é moi fácil, moi fácil. Facilitaron-nos moitas cousas, moito. Eu penso moitas veces, eu non sei como a xente non ve máis ao rural, non o sei, porque eu penso, o colegio casi é gratuito, non sei se pagan ahora polo comedor. Nada que teñan nunha casa, algo de horta, algo de mel, unhas galiñas, un tal, iso xa é unha axuda a tal. E encima valoramos moito o do rural, o feito no rural, o feito na casa, o feito... E iso, a verdad, pois, eu animaría, de verdad, animaría moito a que a xente invertira, fixera cosas no rural, porque merece a pena en calidade de vida e en todo. Bueno, a min tocoume porque, bueno, faleceu o meu home, tuve que facerme cargo de todo. Xa viña traballando, estaba na parte de atrás traballando, pero bueno, si tes unha ilusión, si tes gana de traballar, si tes gana de facer, si as cousas che van salindo ben, e ves que o produto a xente o compra, que lle gusta, que tal, pois todo é moito máis fácil. E, bueno, dirigir unha empresa onde o teu produto sale ben, onde a tua xente que está contigo colabora, e onde estás nun sitio que che gusta estar, non é moi fácil, eso facilita moitas cousas. Eu sempre digo que vivir no rural, encima eu disfruto traballando, disfruto facendo cousas, colaboro con todo o que me piden para chamar para que a xente veña aquí ao rural, ao pueblo, a montaña, a Navia de Suar, nos Ancares, presumo de estar aquí. E, bueno, a verdade é que facilita moitas cousas vivir aquí. O papeleo, a burocracia, sempre de pedir permisos, de pedir tal, porque, bueno, pasamos moito, sempre digo que aquí no pueblo que había era que abrir portas, a tallar camiños para que a cousa fora máis rápida, pero a verdad, bueno, tiramos para adiante, non nos desanimamos en ningún momento e saliu-nos todo moi ben. Animar a xente que veña á montaña, que veña aos pueblos, que nos pueblos hai moitas cousas que ver, hai moito que disfrutar. E os nenos teñen que aprender a ver cousas de antes. Eu teño unha ferretería antigua na que abro para que os nenos vexan como se traballaban, en que iban a xente con zocos ao colegio, os nenos con zocos ao colegio, os pizarrillos para pintar, e que conozcan as nosas raíces e que, bueno, que non nos olvidemos de onde vimos e como vivíamos.
E despois tamén animar as mulleres que se pode con todo. No rural hai moita axuda, hai moito por facer, hai moitas cousas que casi nos lo dan dado entre a naturaleza e a maneira de vivir nos veñen moi fácil de dar, e que animar esas mulleres que veñan, e homes, por supuesto, claro, que emprendan e que fagan cousas.